O alumnado dun centro de educación especial de Ourense asistía esta mañá a un microconcerto co que se pretenden promover os beneficios da música en directo como terapia. É un programa que a Fundación ofrece aos centros que traballan con persoas con discapacidades psíquicas e sensoriais. Hola, bo día! Hola, hola! A 12 dos 18 alumnos deste Centro de Educación Especial de Ourense sorprendéronos convidándos a participar nun microconcerto. A axuda dun músico e dunha actriz aprenden a recoñecer algúns instrumentos. Abril, o que máis lle gusta é o piano. Ella aprende... Queres aprender a tocar? Sí. Demóstranlles como se pode facer música cun simple globo con arroz e que un pau con cordas pode converterse nunha guitarra. A Sara encántalle escoitar a música en directo. Porque los ves cantar y, no sé, te da esa sensación, esa vibra. Pensamos nun espectáculo que fose para un público diverso e que nos servise para facelo ás veces un pouco máis dinámico, ás veces un pouco máis tranquilo, relaxado. O espectáculo tamén inclúe unha parte sensorial na que teñen que recoñecer diferentes cheiros e outra dedicada ás emocións na que teñen que distinguir entre a tristura, a risa e máis o enfado. Eles son parte activa do espectáculo. Necesitamos que eles participen para que o concerto saia adiante. Para estes alumnos con discapacidades psíquicas e sensoriais, a musicoterapia axúdalles a estimular a súa creatividade e capacidades expresivas. Esta é a segunda vez que o profesorado do centro sorprende con esta actividade o seu alumnado de 15 a 20 anos para sacalos da rutina. A eles apórtalle, pois mira, que son moi disfrutosos e que todo o que sexa cantar, bailar, expresarse e pasar xuntos un momento, pois é un dos obxectivos do centro. O microconcerto remata cunha festa co alumnado tocando diferentes instrumentos de percusión e formando un tren musical para favorecer a integración no grupo. Música a flor de pel é un programa de balde que a Obra Social de Abanca ofreceu este curso a 24 centros de educación especial de Galicia.